O Grupo Provincial do Partido Popular denunciou esta mañá a paralización do Plan de Práctica Laboral en empresas da Deputación. Destacaron que tanto no 2017 como no 2018 non se executaron as 400 bolsas previstas. Un plan que iba a ser 2017 400 xóvenes, 2018 outros 400 xóvenes, está totalmente desaparecido. Un plan que era para 360, en este caso, becas para empresas e 40 para entidades públicas, a día de hoxe, nin as entidades públicas nin as empresas, en este caso, saben nada desto. Os populares consideran que con isto se está a impedir a inserción laboral de centos de mozos da provincia, que poderían ter con este plan a súa primeira oportunidade de emprego. Logo, a conclusión é que a día de hoxe 800 xóvenes da provincia de Pontevedra que podían ter unha oportunidade no mundo laboral porque era pensado en xente que estuera titulado con carreira universitaria ou con un FP e que nunca tuvera ningún tipo de relación laboral coa que habían estudiado que pudieran ter unha oportunidade, pois esta nova Diputación, esta presidenta da Diputación, lle quitou a oportunidade a 800 xóvenes da provincia de Pontevedra de iniciarse en algo tan complicado como hoxe en día pois poder conseguir o teu primer traballo de aquelo que estudiaches. O voceiro provincial explicou que nas últimas semanas e meses os integrantes do Grupo Popular recibiron numerosas chamadas de empresarios e mozos en relación a este tema. O outro día, cando foi a reunión, en este caso na Diputación, moitos dos empresarios viñan coa intención de que se lle viña a presentar o inicio do plan e que se lle iba a falar de alguna maneira de en que iba a consistir este plan e demais. Cando saíron para fora, foron moitos os que nos chamaron que se sorprendían que lle viñeron a decir que este plan desaparecía. Cando moitas destas empresas pois contaban pois de poder contratar xente en este plan de prácticas laborales. Os populares tamén se queixaron pola reducción da duración das bolsas do Plan de Práctica Laboral en concellos, un plan similar ao anterior pero dirixido ás prácticas en administracións locais da provincia, onde se reduciu en 5 meses a prestación. Antes, como ben se dixo, eran 6 meses máis 6 meses prorrogables. A día de hoxe, onte mesmo, varios alcaldes recibiron vía email que tan só se aumentaba a prórroga un mes, é dicir, tiveron 6 meses e un mes máis, polo tanto, ata o 31 deste mes de xaneiro. Os populares insistiron en que tanto en comisións como en pleno preguntaron ao goberno bipartito sobre a situación do Plan de Prácticas Laborais, pero non recibiron resposta.